Estamos aquí nunha parcela dun viticultor aquí da zona do Salnés, un viñedo que foi plantado fai 30 anos, entonces cos materiais que se estaban utilizando naquel momento, que son postas de pedra, viguetas de hormigón e o alambre que utilizou para facer o emparrado pois era un alambre galvanizado do número 18, é dicir, de 3,2 milímetros. Despois de 30 anos de uso, a estar intemperie, estamos nunha zona próxima ao mar e dos produtos fitosanitarios, pois ese alambre foise degradando hasta chegar a un punto pois que se decideu que era máis rentable sustituir ese alambre degradado que ilo reparando. Entonces, nós, desde Martín Codas, pois temos unha empresa de servicios, unha tenda agraria, pois onde facemos estes servicios pois aos viticultores da zona. Non é únicamente para os viñedos propios, sino que aos viticultores da zona pois detectamos esta necesidade dun servicio profesional de implantación de estruturas, e tanto facemos pois implantacións de viñedos novos como facemos os mantementos e as reparacións dos viñedos xa instalados. Desde o ano 2002 temos unha finca experimental que é Perredondo, onde temos un ensaio de sistemas de condución, e nese mesmo ensaio de sistemas de condución pois estamos testando varios materiales, pois desde os postes, desde pedra, hormigón, madeira, metal, distintos tipos de metal, distintos tipos de galvanizado, o mismo facemos pois cos alambres, non? Desde alambre de inoxidable, que é o máis duradeiro, hasta aceiros con distintos tipos de galvanizados, ferro galvanizado e incluso alambres sintéticos. Con esta experiencia que fomos acumulando nestes últimos xa son 16 anos, pois decidimos un tipo de material para cada necesidade. Neste momento, neste viñedo, estamos sustituindo un alambre galvanizado normal de 3,2 milímetros por un alambre aceirado con menos elasticidade, máis duro, e con un recubrimento de zinc aluminio que é máis durable no tempo. Isto permítenos que con diámetros menores de alambre pois que aguante, que teña a mesma tensión, que aguante o mesmo peso e que sea máis durable no tempo, co que supón pois non unha reducción, senón optimizar os costes dos materiales e ser os máis indicados para a tensión que van a soportar. Antiguamente, pois, tamén para soportar eses alambres se facían, aínda actualmente, se trenzan uns alambres para facer unhas cadenas. Hoxe en día, pois, no mercado, pois, hai uns cables galvanizados que nos aseguran a durabilidade no tempo e é máis cómodo traballar con eles. Entonces, aproveitamos o bo desta tradición de alambrados que hai aquí na zona do Salnés, que realmente noutras partes de Galicia e de España pois non hai esta tradición de alambradores tradicionais, e pois apostamos pola parte máis tecnolóxica, máis nova, pois aproveitando o bo do pasado e os novos materiais, as novas tecnoloxías que hai actualmente. Aquí temos o alambre orixinal, pois originalmente pois tiña 3,2 milímetros de diámetro, e co paso do tempo pois vaise degradando hasta que chega un momento que chega a partir. Ese material aínda se sigue utilizando actualmente, pero nós estamos cambiando pois por este tipo de alambre que é sensiblemente inferior, en cambio aguanta a mesma tensión. Que significa que aguanta a mesma tensión? Que vai aguantar o mesmo peso. Unha das diferencias que ten un alambre respecto ao outro, que este alambre máis grosso é dicir, ao tirar por ele, estírase antes de partir. No momento que se estira por culpa do peso, pois vai a perder o seu baño, o seu galvanizado, entonces vai a acelerar o proceso de degradación, de oxidación. Estes alambres que estamos utilizando ahora, que é tipo Becaer ou Crapal, son alambres máis aceirados, aguantan a mesma tensión, aínda que teñan menos calibre, e non estiran, teñen menos de un 5% de estiramento. Iso quere dicir que antes de estirar, parte. Esa é unha garantía de que o seu baño pois non se vai a degradar e son máis durables no tempo. Despois, por metro, que ao final que é o que nos interesa, por hectárea, pois, aínda que é un pouco máis caro en kilo, por metro é máis
un pouquiño máis económico. É bastante máis económico que o acero inoxidable, que sería a outra alternativa. Entonces, chegando ao compromiso entre durabilidade e precio, pois é o material polo que estamos apostando. Outra das ventaxas é dicir, para os accesorios de tensores ao ser máis delgado, pois utilizamos accesorios máis pequenos e tamén vai ser máis interesante agora desde o punto de vista de coste. Coa experiencia que temos, trasladada a outras partes do mundo onde sí que estaban utilizando este alambre, pois vamos a garantizar que vai a ter polo menos a mesma durabilidade, senón máis. A nosa experiencia que ten máis durabilidade que o galvanizado, que os alambres galvanizados que se estaban utilizando tradicionalmente. Estos emparrados de pequenas dimensións, aínda que sean dimensións non emparrado, estes traballos son manuales. Non? Temos debanadoras que sí que en espaldera nos poderían facilitar o traballo, pero aquí, como hai que pasar por encima de cada pórtico, de cada vigueta, pois hai que facelo de xeito manual. Despois, nos anclajes nas cabezas, pois podemos utilizar algún accesorio máis, pero este xeito de traballar manual, aínda que é un pouquiño máis costoso, non moito máis, pois queda resistente e queda en durabilidade, pois ten ventaxas. E despois estéticamente, pois é bonito de ver, non? Hai que pensar que no ano 88, cando empezou a denominación de orixen, había 400 hectáreas. A partir de aí, pois, empezouse o cultivo e o que hubo como unha explosión no número de hectáreas plantadas. Entonces, temos unha serie de hectáreas entre os anos 80 e 90, que son os viñedos que agora detectamos que sí que están, pois, que hai que facer este mantemento. Aproveitamos, pois, se están as parras demasiado baixas, pois levantámolas. As necesidades de mecanización que temos no 2018 non son as que había no ano 80, non? Entonces, hai viñedos como este que xa estaban diseñados no seu momento para a mecanización, pero outros aproveitamos para facerlle unha actualización do sistema de conducción. Detectamos estes traballos que estamos facendo ahora, pois había unhas cuadrillas tradicionales que o estaban facendo, pero non hai unha continuidade no tempo. Detectamos esta necesidade para os viticultores da zona, entonces formamos ou recuperamos destes artesáns que había que aprenderon pois dos seus pais ou dos seus maiores, esta maneira de traballar así un pouco máis artesán, e formámolos para optimizar e para facer os temas pois un pouco máis de conocimiento, non porque sempre se facía así, senón pois decidimos se o facemos como o tipo tradicional ou se facemos algunha mellora que poda ser interesante por algún motivo. Non? Un viñedo que está en plena evolución como está este, pois hai que facer un mantemento de cepas que están enfermas, cepas replantar para que esta produción non caia, non disminuya, eso sí que o temos superado, pero chegamos a un momento en que pois o tractor que tiña o papá ou o abuelo, pois era un tractor pequeniño de 18 cabalos, agora si temos un tractor dunhas dimensións grandes, un pouco máis grandes, porque hai que atender máis superficie no mesmo tempo, non? Entonces, para facilitar esta mecanización, pois a veces o que antes non estorbaba, agora pois nas cabezas, nas entradas e tal, pois a veces hai algunha estrutura, algún alambre que non, pois que estorbe ou temos que sacar. E despois outro que estamos observando, pois que a altura dos traballadores cada vez é maior. É dicir, antes o abuelo pois medía 1,60 e agora o neto xa mide 1,80, non? Entonces, por onde pasaba antes ben o abuelo no seu tractorico pequeno, pois os traballadores actuales pois pasan con máis dificultad, entonces aproveitamos este restyling que lle facemos ao viñedo pois para poñelo cómodo para poder traballar. Incluso desde o punto de vista da seguridade do traballador, non? Que cada vez pois é un argumento que temos máis en conta para poder traballar con garantías. Entonces, as labores que estamos facendo ahora no inverno, porque ao ser un viñedo que está xa en produción, hai que facelo agora no inverno, agora xa está podado, ataremos, e xa é un viño unha parra que está en plena produción sin ter que facer maior coste. É complicado porque só temos os meses do inverno mentre estamos en parada para facer estes traballos. Este no momento que estamos acercándonos á brotación, pois xa deixamos o que é a parte de reparación de estruturas que están en produción, de estruturas antiguas, e xa nos centramos en viñedos novos ou novas plantacións que temos máis marxen para poder traballar durante toda a primavera e incluso parte do verán.